somos os nenos e nenas de cuarto A e do CEI Primeiros Villar de Ourense. E hoxe fixemos unha actividade moi especial. Fixemos os mecos para os xoves de comadres e compadres do Entroido. O meco é un boneco típico do Entroido ourensán. Quédate ata o final para saber como se faz. Pero